vista. Tes fame? Cando che pareza, paramos para comer. Non, díxenlle eu decepcionado, de que non se decatase do meu verdadeiro motivo. Mirei o reloxo simplemente para saber a hora. Con todo, insistiu ela, non iría mal un bocado. As persoas da súa idade, boteille eu en cara para amolala. Sempre pensan que nós temos necesidade de comer, como se nos tivéssemos outras necesidades, como se fósemos animaliños. E pobres de vos se non pensásemos niso. Pero tamén hai outras cousas. Ben sei ti, o caso é que agora, sendo as 2 da tarde, a máis das outras cousas, está a necesidade de comer. Pois eu non lle teño fame. Vale, ti quedas no coche e eu baixo a tomar algo. Non hai problema. Neste intre, a estrada encherase de coches, pero non eran coches como o noso, nin como os outros que foran aparecendo no que levamos de viaxe. Eran coches máis pequenos na súa maioría, seica tamén máis bellos e máis lentos. Cumpriría adiantalos e cada paso, e ás veces nin se podería por culpa da caravana que viña en sentido contrario. Canto coche, dixen eu. Antes non era así. Son horas de comer, dixo Mayela. É a xente que traballa polos arredores e volta agora ás casas. Nótase algo diferente no seu xeito de conducir, non é? Nótase que non son o que se di viaxeiros.